Imos ver e situar nunha liña do tempo 12 feitos do século XIX imprescindibles para entender o rexurdimento cultural e para contextualizar a literatura decimonónica. Primeiro, a invasión francesa no final da primeira década do XIX aliou os sectores privilexiados, ou sexa, o clero e a fidalguía, coas clases populares nunha guerra de guerrillas que conseguiu vencer o exército ocupante. Esa autoorganización e a constitución da Xunta Suprema de Galicia, que exerceu como goberno independente durante uns meses, reforzou o sentimento de orgullo e de nación entre os galegos. Segundo, a división provincial centralizadora de 1833 convertía Galicia en 4 provincias entre as 50 do Estado, perdendo ademais territorio propio galeofalante. Precisamente, o primeiro movemento galeguista, o provincialismo, reivindicará a consideración de Galicia como unha entidade, un único reino ou provincia, de aí o seu nome. Na década seguinte, terá unha ampla presenza na prensa e a través de academias e asociacións. Nese ambiente, xustamente, formaránse Rosalía e Pondal, membros activos do Liceo da Xuventude de Santiago, entidade galeguista. Entre as desamortizacións dos patrimonios da Igrexa, no XIX, destaca a de Mendizábal, de 1836. Pero en Galicia a propiedade destas terras pasou a mans da fidalguía, manténdose o sistema foral. Así, a maioría do campesiñado seguiu tendo a obriga de pagarlle ao señor o arrendamento cunha parte da colleita. Ademais dos foros, os labregos e labregas, que constituían un 90% da poboación, sufriron impostos moi elevados, os trabucos en denominación popular, usuras e outros abusos que impediron asemade modernizar o agro. Boa parte dos historiadores galegos do XIX dedicáronse a reconstruir o noso pasado desde a mítica do celtismo. O obxectivo era recuperar a dignidade, afianzar a diferencialidade e situar a Galicia na loita pola reivindicación de dereitos. Desde a historia de Galicia de Veré a Guiar, en 1838, e sobre todo a partir dos estudos históricos de Murguía, o celtismo pasa a formar parte da visión da nosa identidade. Na literatura será Pondal que no conectaría líricamente coas ansias de liberdade. Os restos arqueolóxicos e os topónimos da súa comarca, a Bergantiñá, permitiránlle recrear ese pasado mítico sen servidumes. Cun agro en crise, a emigración será masiva desde a década dos 40. Os galegos sairán na temporada de sega a Castela e nas últimas décadas do século partirá sobre 500.000 de persoas a América na procura dun futuro mellor, soportando unha viaxe e unhas condicións de traballo realmente escravistas. E tanto Rosalía como Curros, aínda que noutras circunstancias, viviron a emigración ao residir en Castela, ela, e tamén en Cuba, el. En 1846, o pronunciamento militar de Solís foi apoiado pola intelectualidade provincialista. Triunfou nun primeiro momento e instaurou a Xunta Suprema de Galicia, un goberno propio, mas estas forzas foron derrotadas na batalla de Cacheiras e os mandos militares rebeldes fusilados en Carral. Como consecuencia, escritores galeguistas como Añón sufrirán o exilio e o provincialismo centrará os seus esforzos no ámbito cultural. 1853 considérase o ano da fame en Galicia, pero xa desde 1843 había moita necesidade no país, esmoleiros, morte nas rúas e nos camiños e tamén motíns populares. Mentres, o Estado seguía cobrando os impostos e embargando os bens. Unha Rosalía de Castro con 16 anos foi testemuña deste drama en Compostela. 10 anos despois do levantamento de Solís, unha nova xeración galeguista, con Aguirre e Pondal á cabeza, organiza un xantar de confraternidade coa clase traballadora e espalla nos seus discursos as ideas de igualdade. Galeguismo e progresismo van así da man. Rosalía e outros membros do Liceo da Xuventude tamén participan. Desde 1868 ata 1874 desenvolveuse no Estado un período democrático, o sexenio revolucionario, durante o que se proclamaría a Primeira República Española. Nese contexto formarase Curros, que comezaba a súa carreira de xornalista en Madrid. O seu progresismo, republicanismo e laicismo alicerzan neste sexenio.
A construción de infraestruturas reflite perfectamente o escaso peso político de Galicia en Madrid e a consecuente marxinación a que se ve sometida polo Estado. O primeiro ferrocarril, a liña Santiago-Carril, é de 1873, cando en España xa había 6.000 km de vías. E ata 1881 non chegou a Ourense. En todo caso, Curros saúda a locomotora, como símbolo do progreso, nun explícito poema, contrapoñéndoa á Igrexa fanática, que chegou a denunciar a este escritor polos poemas anticlericais de Aires da miña terra e que conseguiu procesalo xudicialmente. En 1876 aparece o primeiro periódico en galego, o Tío Marcos da Portela, da man de Lamas Carvajal. Este paso fundamental na prestixiación da lingua será seguido por outras publicacións nos anos seguintes, a Monteira, o Galiciano, etc. Este xornalismo en galego, mesmo con publicidade na nosa lingua, centra as súas críticas nun novo mal, o caciquismo, nos abusos do poder e nas causas da emigración. Esa mesma liña de defensa das clases populares galegas domina a obra de Lamas Catecismo da doutrina labrega, de 1889. O segundo gran movemento político e cultural galeguista é o rexionalismo, o que se ascribe plenamente Pondal. Os teóricos e principais dirixentes foron Alfredo Brañas e Manuel Murguía. E entre os seus feitos, a marxe do impulso ás publicacións literarias e xornalísticas, están a creación da Asociación Rexionalista e a recuperación do galego nos discursos públicos formais, nos Xogos Florais de Tui.